A nosa primeira saída a verdad foi moi chula a actividade porque pudimos ir a recoller a unha playa de aquí cercana, pudimos ir a recoller o lixo que tira a xente ao mar e tal. A verdade molou, pero o camiño para baixar a playa é un pouco difícil de baixar, pero estuvo moi ben. Vamos a recoller lixo á playa do Puntal para despois separalo en distintos recipientes. Fomos pesando todo o lixo que recollimos en total. A verdade é que esperábame que houbera menos lixo no chan, menos plástico. Eu tamén, a verdad, sorprendeunos a cantidade de lixo que había que a xente tira ao mar, que, o sea, había mogollón de cousas moitas variadas. Por exemplo, había latas de Coca-Cola, había bolsas, había tamén... non sei, moi... Pensábamos que íbamos a encontrar moi poquinho, pero encontramos bastante basura e non esperábamos iso da xente. A parte, esa praia non é que sea moi coñecida, que non vaya moita xente, pero aínda había bastante basura. Claro. Sí, ahora estamos con unha actividade de estamos facendo bolsas con a basura que recollimos. Como é ese proceso? Aún non o fixemos, acabaríamos isto e supoño que iremos a facelo. Os nosos compañeiros están nunhas alcantarillas, que cada alcantarilla ten un símbolo distinto. Pon un letrado que pon Galicia ou así, e botámoslle pintura na cousa da alcantarilla, na tapa, e despois poñemos a bolsa encima para que se quede marcado a letra. Nós non estamos concienciados de canta basoira hai no mar. Porque, por exemplo, hoxe nunha soa hora recollimos ata 60 e pico kilos de basoira. Entonces, pois, é unha cousa que... É unha playa que non é parece que non... coñecida. Claro, como